Quedan apenas 2 días para que cheguen os Reis Magos e algúns xoguetes xa están esgotados. Achegámonos a unha xoguetería para coñecer cales foron os xoguetes máis demandados. Os Reis Magos traballan arreo estes días percorrendo as xogueterías na búsqueda de agasallos para os meniños e meniñas que solicitaron as súas cartas. Este ano téñeno especialmente complicado porque os xoguetes máis demandados xa están esgotados. Isto é o que sucede coas bonecas LOL, a fábrica de slimes ou o robot de Fisher-Price. Moitos xa escasean. Xa Papá Noel veu a recoller moitos xoguetes e a maioría deles xa están casi agotados. Moi solicitadas están unhas muñequiñas que se chaman as LOL. Despois hai unha fábrica de slime tamén, que para nenas así a partir dos 7 aniños está moi solicitado, e iso xa se agotaron, xa os levou todos Papá Noel. A saída de xoguetes subiu este Nadal un 20% en comparación co pasado ano. Xoguetes interactivos, electrónicos e bonecas son os máis demandados. De todos xeitos, ningún neno quedará sen agasallo porque sempre hai alternativa. En edades así máis tempranas está salindo moito xoguete así máis ben interactivo. Había un robot de Fisher-Price, por exemplo, que foi o xoguete do ano 2017, deronlle un premio ao mellor xoguete, e se agotouse tamén en canto empezaron a facerse as compras, se agotou. Despois o que foi así en nenos un poquinho máis maiores, os personaxes da televisión sempre, os pijamás, os Super Wings, de nenas, nenos, unhas muñequiñas Silvanian, unhas casitas de muñecas con accesorios, tamén se venderon moitísimo. Despois o que foron así para nenos máis maiores, máis ben o que en manualidades, o que dicíamos da fábrica de slime, que máis así, xoguete, videoconsolas, o de sempre, xoguete moi electrónico, gafas virtuales, e despois tamén o que son personaxes para os así máis maiores tamén sale o que é Star Wars, bastante. E continúan tamén gustando moito os xoguetes de sempre, os Lego, os xogos de mesa. Si, esos salen todos os anos. O que é Lego sale sempre, durante todo o ano xa se vende bastante tamén, agora nesta época un poquinho máis. Na noite do venres os magos de Oriente visitarán as casas dos nenos e nenas da comarca. Se non poden deixarlle o agasallo desexado dentro de uns cuantos meses, estes estarán de novo nas xogueterías de toda a comarca.